As actividades programadas no marco do Xuño da Cultura en Ribeira arrancan este venres cando os 17 nenos do Grupo Municipal Infantil de Teatro suban ao escenario para interpretar Que me vas contar. A peza escrita por Chiqui Durán pretende ser unha reflexión sobre o mal uso da linguaxe a través das redes sociais, do que se dará conta a través dun xuízo. A obra é unha reflexión sobre o mal uso da linguaxe nas redes sociais, no WhatsApp, Facebook, a través de un xuízo. E, bueno, hasta aquí podo ler. A función dará comezo ás 9 da noite. A entrada será de balde ata encher aforo. O remate realizarase un homenaxe póstuma a Daniel Gómez Ramil, un dos principais impulsores do teatro infantil no municipio. Agradecer que nos vaya a acompañar ese día a familia de Daniel Gómez Ramil, a que queremos, pois, ademais, homenaxear e agasallar ao finalizar, xa que, bueno, como sabedes, pois foi un dos grandes impulsores do teatro infantil aquí no noso concello, a través tamén do seu traballo como profesor no Colexio Grupo, onde creou tamén ese grupo de teatro, e dende logo, pois xa que este ano en sí a mostra de teatro infantil non se pode realizar porque, bueno, o resto de grupos afeccionados pois non estaban traballando como para poñer en marcha unha mostra completa como a que tiñamos habitualmente. E lle temos dado, ademais, ese nome á mostra infantil de Daniel Gómez Ramil, pois creemos que hai que homenaxear igual pois a esa persona que tanto fixo polo teatro do noso concello.